12 de mayo a 5:30 de la tarde, partidazo novano. Portonovo SD, Rosso Juventude Foundation. O derbi. Van dedicadas para... Subiendo la temperatura aquí en el... Un poquito menos de media hora para que empiece a rodar el balón, empiece el espectáculo. Espectáculo, partido épico. El fin de semana fecharán a sus puertas. O cierre. Fuerte aplauso. Y aguardamos el Señoras e señores, benvidos ao posible ascenso a terceira, que quedou en nada polo de agora. Hai que esperar a derradeira xornada na preferente o próximo domingo. Todo se decidirá. Xa se fala de maletíns en algúns campos. O fin de semana estaremos de novo con todos vostedes. En minuto 21 remata a Liga na preferente. A fixo hoxe na Autonómica 5. Aí estamos con todos vostedes, dende o altar, a piques de comenzar o encontro. Falalles Nel Fernández, isto é minuto 91. Acabamos de ver as imaxes das praias dos nosos compañeros gráficos, entre eles Abelai, no partido da xornada da Radio Galega. Aí temos a un servidor, Nel Fernández, achegándose hacia os túneles de vestuarios por onde iba a sair o Sanxenxo e o Portonovo. A mellor entrada da tempada, non lo dixo Valentí. Teremos as entrevistas co delegado do Sanxenxo, co presidente do Portonovo, e as declaracións ao remato do encontro. Empate a un tanto, non lle vale a ningún dos equipos. E aí teñen os 4-0 nos díxitos, e co final remataría co marcador de 1-1. Reparto de puntos non lle vale a nadie, hai que agardar a derradeira xornada. Aquí comeza Portonovo Sanxenxo. Benvidos ao Baltar. Pois vamos xa cos marcadores da xornada na preferente. O que sae máis beneficiados son, neste caso, os equipos do Cultural de Areas, que gaña 3-0 ao Marín. No duelo entre irmáns, o Choco gañou o Gondomar en festas do Choco en Redondela. Reparto de puntos entre o Berín e o Pontevedra. Estradense 3, Arenteiro 2. Portonovo 1, Sanxenxo 1. O noso partido que van a disfrutar de inmediato. Valladares 2, Grove 1. Barco 4, Ribadumia 2.
Ponte Ourense 1, Arosa SC 5. De que maneira o equipo da Arosa engancha o ascenso a terceira. Pontellas 3, Mondariz 1. El Alín 2, Unión Deportivo Atios 2. Este encontro ven de rematar. Comenzou ás 19 da tarde. Estamos vendo as imaxes dende o Baltar. Agora mesmo 72 puntos para Cultural da Area, 70 para Portonovo, 69 para Sanxenxo, os mesmos que ten o Arosa e o Choco. Por abaixo, Verín, Marín e Ponte Ourense, 33, 24, 12 puntos. A próxima xornada, Sanxenxo, Valladares, Pontevedra, Barco, Mondariz, Estradense, Arenteiro, Portonovo. Partidazo de infarto. O Arenteiro ten que gañar se non quere verse abocado a descenso. E o Portonovo se quere ascender a terceira. O Cultural da Area xoga o ascenso no Carballo. Unión Deportivo Atios, Cultural da Areas. Marín, Choco, Arosa, Pontellas. Partidazo tamén na Lomba, en Vila García. Grove, Lalín, Gondomar, Verín, Ribadumia, Ponte Ourense. Nos estaremos no Carballo, nese Unión Deportivo Atios, Cultural da Areas. Pois vamos xa co mellor do encontro, cos goles, cas xogadas e ca expulsión de Angelillo, que nomais saído ao terreo de xogo foi expulsado por unha durísima entrada que vamos a ver, e tamén o adestrador, unha vez máis, Óscar García. Ao final escoitarán, porque falamos de que tiñamos que facer unha recoleta para regalarlle Valium, un home que vive os partidos de que maneira. Tamén non estaba de acordo conosco o adestrador do Portonovo por esa entrada que non dixemos que fora a propósito, ni moito menos, pero que foi durísima. Van a ver, pois deixos co mellor do encontro e cos goles. Saúdos del Fernández, isto é minuto 91. A vindeira fin de semana estamos no Carballo, Atios, Cultural da Areas. A este domingo seguro que chegará ese ascenso deseado. Non o vimos nas gallandas e hoxe tampouco no Baltar, pero pasámolo moi ben durante as horas previas ao partido e contra final. Tamén temos as entrevistas co delegado do Sanxenxo e co do presidente do Portonovo, que todo foron facilidades para minuto 91. Dende aquí unha preta para todos eles, Valentín e todos os membros de Portonovo. Maravillosa esta directiva. Saúdos de Nel Fernández Odito, minuto 91. Fin de semana de novo con todos vostedes. Este venres estaremos en Mos, nese torneo. Con motivo das letras galegas, os máis xóvenes xogan un torneo, ali estaremos nós de presentador. Boa semana a todos. Mañá, luns, máis información ampliada con Faro de Vigo. Pois a Bladi anda lle rondando o gol. De novo vai a efectuar saque de esquina o cadro do Portonovo. Terceiro intento na gol, non entrou.
e por ganas que non sexa, é o que a está poñendo todo ahora o Portonovo. Era a nosa retransmisión en directo dende o altar, así o vivíamos xunto cos aficionados. En algún momento tíamos que chamar máis de atención aún, pero como non había donde meterse, pois entre cables andaba todo o mundo aquí. Lembren, empate a un tantos entre o Portonovo e o Sanxenxo. Pois iba a rematar a primeira mitade no Baltar con ese empate a 0 tantos. No descanso para Fernalia Galega, música tradicional. E de seguido vamos a ir co segundo tempo, donde se quentou a cousa, unha expulsión, o gol do Portonovo e o empate do Sanxenxo tras a salida de Angelillo, expulsado este por unha dura entrada, e todo elo de seguido. Pois xa estamos na segunda mitade. Dica uns instantes vai chegar o gol do Portonovo. Pois aí vai, unha falta que vai dar orixe ao gol do Portonovo. 1-0, ledicia, locura na bancada. Tras esta falta chegaría o gol. Golazo. Nada pudo facer Vladi, o porteiro do Sanxenxo. Xogaron nos 11 iniciais por parte do Portonovo: Marcos, Caste, Melchor, Iván, César, Suso, Vidal, Víctor, Martín, Nacho e Gándara. Vai chegar o gol do Portonovo. Aí temos a ledicia na bancada e nos vivímoslo tamén en directo con todos eles. Aí están. E presencien algo inaudito. Lesionan a un dos xogadores no festexo. O equipo local o Portonovo. Un gol que pode valer o ascenso, pero quedan por diante ainda 40 minutos. Acaba de marcar o Portonovo. Bueno, pois na ledicia do gol acaban de deixar tirado a un dos xogadores do Portonovo. O que alegría. Nos víanos en primeira persoa e en directo narrando o partido. E outra grabación que temos aparte. Logo recuperaríase, pero ainda lle tardou un pouco de tempo. O xogador era o dorsal número 7 que quedaba tendido aí tras ese festexo. Suso Vidal, que logo recuperaríase. Bueno, pois vai haber o pequeno encontronazo entre os xogadores. Aí temos a xogada. Diego é trabado polo defensa número 4, Iván Renda. Óscar García, o adestrador do Sanxenxo, que non sei que lle protestou. E van a ver como o colexado do encontro, o coruñés Cousillas Collazo, se dirixe el e o expulsa con vermella directa. O público nos impediu ver ese momento, pero aí estaba captado, a xente levantándose, non o puderon ver, pero está expulsado xa o adestrador do Sanxenxo. Xa estaba cousa quente, os xogadores querían facelo pola súa banda e vexan de que maneira iban a por todos os balóns. Aí temos encontronazos dun e de outro equipo.
Non mal que a sangue non chegou ao río nas gradas. Aí temos a reventar Baltar. Sabíanos que non se tiña unha gran entrada. Polo menos o presidente Valentino nos dixo que nunca había visto tanta xente. Está a dereita todos os do Portonovo, da esquerda os de amarelo, os do Sanxenxo en fronte, todo Portonovo, así como detrás da portería. Nos xamos aí unha barrida da cámara para presenciar ese entradón. Seguía o Portonovo intentando marcar o segundo tanto, pero vai vir a clave do encontro, a saída de Angelillo, a súa expulsión, e de seguido marca o Sanxenxo. Aí temos unha das claras ocasións de Manu Xidieiro. Tivo 3 clarísimas e non marcou ningún tanto. O bo de Manu, que é un dos grandes goleadores deste equipo. No banquillo estaban Tomás, o porteiro suplente, Marcos García, Polo e Angelillo. E atención que a saída de Angelillo terreo de xogo complicou, e de que maneira, a do Portonovo. Non tivo sorte o rapaz, fixo unha entrada fea, expulsado, e de seguido marca o Sanxenxo. O Portonovo quedaba con 10 xogadores: Vladi, Minso, Darío, Alfonso, Fiti, Javi, Diego Blanco, Davy, Galdames, Nel e Curri xogaron o 11 inicial polo Sanxenxo. Cuchi, Belai, porteiro suplente Rubén, Suso e Diego Vidal estaban no banquillo. Vexan de que maneira iban a por todos os balóns. Melé, bueno, había para todos e para todo. Aí vexan o colexiado que xa se lleva das mans o partido. Vai sacar a falta sin consecuencias o xogador do Sanxenxo. Aí van todos ao ataque. Ya estaban con 11 xogadores ambos os conxuntos, pero sin adestrador o Sanxenxo. Óscar García xa estaba no banquillo, pero expulsado. Van a ver que entrada, e a xente xa se nos metía diante, non podíamos ver. Aí estaban, entraban de calquer maneira. Xa vexan vostedes como se poñía quente o partido. Vamos a ver a clave do encontro, esa entrada da que falamos. Vexan de que maneira. Vermella directa a Angelillo. Acababa de entrar no terreo de xogo e vamos a presenciala de novo, para que non haya dúbidas, porque este é a clave do encontro. Despois disto marcaría o Sanxenxo empate. Vemos aí, levanta e os dous tropezan. Dice que non hai intención Angelillo, pero foi expulsado rápidamente. O colexiado mirou así desa maneira. O xogador estuvo un pouco de tempo aí tendido no terreo. Pensaban que podía ter algo máis dañado, pero ao final parece que non foi tanto como parecía na primeira toma. Vaise reanudar coa saque de falta por parte do Sanxenxo, que se quedaría co xogador máis. Expulsado Angelillo, non tiña no terreo de xogo nin uns segundos. Mala sorte para Angelillo. Aí estaba recuperándose Minso, o defensa do Sanxenxo. Aí estaba co seu masajista. E este é a clave do encontro. Aquí vai a empatar o Sanxenxo. Esfumábase o ascenso a terceira. Pois aquí ven o gol do Sanxenxo. Centra, peina e aí, en boca de gol, o dianteiro do Sanxenxo, que marca un gol. Pois aí temos o gol do... Pois na ledicia, que nos tiraban os cables e con todo aí, os afectados. Pero remataba o encontro, algúns xa marchaban. O ascenso esfumábase para o Portonovo. O Sanxenxo tiña menos posibilidades de cada o ascenso, pois ese gol do empate que recolleron as cámaras por pouco. Pois vamos xa, unha das últimas e derradeiras ocasións para o Portonovo. Aí está, a dianteira intentando con un xogador menos tras a expulsión de Angelillo, pero xa non habría tempo para máis. En propia portería casi marca o Sanxenxo, cando xa pasaban 4 minutos do tempo reglamentario.
Pois así remataba o encontro. Esa era a saída dos afeccionados do Sanxenxo, poñenllo un cor especial a este partido xunto cos do Portonovo. Aí están os afeccionados e afeccionadas en gran número acudindo ao seu equipo da súa alma. Aí está, Xuventude de Sanxenxo. Teno moi difícil, pero todo pode acontecer no fútbol. O próximo domingo estaremos no Carballo. Ahora vamos ao túnel de vestuarios para falar cos protagonistas, os adestradores. Entre medio dos afeccionados do Sanxenxo, abatido o presidente do Portonovo, amigo Valentín. Aí o temos, este é o presidente abatido, aguantando o tirón. Unha imaxe terna entre Óscar e Ricardo. Aí está, maravillosa. E nós rapidamente falando co adestrador do Portonovo. Un partido casi encarrilado. Al final troncouse, ¿no? Que con ese gol todo aconteceu con esa falta de Angelillo que saiu que casi para estropear o partido, ¿no? Mala sorte para él. E normal que non lle pasou nada ao xogador, porque a entrada foi perigosísima. Temos as imaxes, pero bueno, non pasou nada. O que pasou que foi que vos fastidiou o día do ascenso na man. E agora hai que esperar a derradeira xornada por parte de todos. O único que sale ben parado é o Areas e o Arosa. Non estou de acordo porque eu o que vexo é que é un balón dividido, que va os dos co pé arriba, e non hai ninguna falta de nada. Saco unha tarjeta roja cando non é nin amarilla. Para mí, se quere pitar falta, pode pitar falta, pero daí a deixarnos con un xogador máis menos. Pasou no Manchester United co Real Madrid a mesma xogada, non? E foi expulsado tamén Dani, o portugués. Pero neste caso non toca ao contrario. Ese é o que fastidia, non? Reventache un partido nunha decisión que para min... Pero quero dicir, foi o que cambiou todo, o panorama. Evidentemente, ao quedarnos con 10, pois a cosa fixose moito máis complicada, a xente se levaba moitos no campo, se empezaba a estar cansada, quiros ou non, eles empezaron a colgar balos arriba, desesperada, a intentar, en unha delas, pois bueno, ir un córner e foron capaces de empatarnos, non? Pero bueno, creo que hasta ese momento estábamos un partido moi controlado. As ocasións tuvestelas todas vos, o Portonovo tuvo Xieiro, na máis sair, tuvo 3, esta última por encima do Longueiro, bueno, que puxestes todo para gañar, non se pode poñer en dúbida por parte de nadie. No, pero bueno, hai que quedarse con a lectura positiva, non? Estando a este nivel e con estas ganas temos moitas opcións de poder sacar os 3 puntos en Carballiño, e que vai ser complicado tamén. Si, me dá un parenteiro. Claro, vamos a ir alá e intentar a ver se somos logo capaces. Na Baixeira non están salvados, se teñen que... Sí, non sei, evidentemente. É un partido para subir e para descender. Sí, intentaremos, pues bueno, conseguir algo que non conseguimos hoxe, pero bueno, confío nos xogadores, e se demostraron que somos un equipo que si estamos como estamos hoxe, pues temos moitas opcións de ganar. Quer dizer que é unha boa preferente, porque hai que esperar a última xornada para saber quen vai ascender a terceira. Sí, pero eso xa o sabíamos antes de empezar, ¿no? Que a categoría é moi igualada, e bueno, estará nas nosas mans e intentaremos, pues, conseguir a semana que vamos. Sorte, Poviñeiro, domingo, nos. Gracias. Ya temos a Óscar García, que foi expulsado contra o final, vai che facer falta, ¿no? Que minuto 91 patrocina un programa de vales para Óscar García, porque tiene unha intensidade do encontro. Foi esa melee, e logo ao final non deixaron ver as imaxes, pero primeiro, bueno, foi un controlazo de todo, ¿no? E ao final o máis peor parado foi Chestín. Sí, pues el preparado fui yo y fue el equipo en ese momento, porque era una falta muy clara sobre Diego Blanco que no quitó, que no quiso quitar, que me extrañó muchísimo y me eché las manos en la cabeza, y además que no, me extrañó muchísimo que no quitara la falta, era lo único que reclamaba yo, y bueno, incluso a mí da igual que yo soy pero Óscar, parece que en la miña posición entraste tarde no partido, ¿no? Al principio parecía, non sei, que tiñades medo, non sei que estaba pasando, nervos, ou xogabade con máis que eles. Sí, bueno, era una cosa muy parecida, ¿no? De jugarnos los dos mucho, porque la distancia es tan mínima y el partido fue tan igualado y tan pues con tanto miedo que tienes que ser precavido, no te soltaste del todo. Yo creo que el mejor Sanxenxo se vio a partir de que nos veíamos perdidos, y sí que fue cuando esa media hora que intentamos atacar, porque no nos valía el perder, y intentamos todo. Y era un partido para nervios, que no sabías soltarte mucho en ataque, dejabas la puerta un poco más fácil para que nos marcaran. Entonces por ahí fue la igualdad y un poquito el partido, un poquito más en el medio campo, sin muchas ocasiones. Hai que botar moitas contas para o fin de semana. A última xornada vai haber maletíns, que vai pasar? Aquí nadie ten decidido, porque o mellor o ten 99% o Areas. E o Arosa a última hora meteus aí tras a súa victoria de hoxe. Última jornada, todo por decidirse, puedes ascender directo, puedes promocionar, puedes quedarte fuera, además los 4, ¿no? Quitando las Areas que ascenderá, los otros 4 estamos en condiciones totales de todo. Bueno, la jornada
pues eso será, como dices, como suele decir, de infarto, y lo que hay que hacer es que hagamos un trabajo, intentar ganar en casa al Valladares y ver para lo que nos da para llegar segundos, terceros o cuartos. Correia, suerte para la próxima jornada. Muchas gracias. Bueno, pois así casi máis es do Baltar. Quen sabe si pa próxima tempada este campo recibe os equipos da terceira división. Nos rematamos así esta reportaxe cos 2 goles, ambos polo Portonovo e polo Sanxenxo. Goles que non valen un ascenso, pero ali estivo minuto 91 e truxo para todos vostedes estes resultados e os marcadores. Mañá máis información. Boa noite a todos. Dende o Baltar faloulles Nel Fernández.